Que tal? Aquí estamos unha semana máis, listos para comezar o noso repaso á actualidade vitícola e enolóxica en Rías Baixas. Entre os contidos que lles ofreceremos hoxe a nova política agraria común, as súas novidades e como afectan os viticultores. Comezamos xa. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Electis, un fuxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendo dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda a Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Cobre Super Plus, o sulfato para o tratamento da viña despois da floración. Cobre Super Plus é o sulfato preventivo e curativo cunha eficacia demostrada a través do tempo. Cobre Super Plus, con magnesio, desenvolto especialmente en Galicia, leva moitos anos protexendo as nosas viñas. Cobre Super Plus, axeitado ás castas galegas. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A nova política agraria común para o período 2014-2020 artellase como unha continuidade da actual PAC, pero fai maior fincapé nunha agricultura máis sostible, máis respetuosa co medio ambiente. Esta semana falamos coa directora xeral de Produción Agropecuaria, con Patricia Ulloa, que nos explicou máis polo miúdo esta normativa. A nova política agrícola común para o período 2014-2020 ven de ser unha continuación da política agrícola común actual, pero con unha serie de cambios relativos á maior preocupación de todos, da sociedade, dos técnicos, das administracións, polos temas de medio ambiente, de sostenibilidade, de que realmente estén producindo os nosos produtos agrícolas e gandeiros, produtores que realmente señan activos na agricultura. Entonces ten unha serie de definicións un pouco novedosas relacionadas con esos temas, pero realmente é unha continuidade das políticas de subvencións e de apoios que se daban á agricultura e gandería. O 26 de xuño do ano pasado, Comisión Europea, Parlamento e Consello Europeo acadaban o acordo político polo que se deseñaba o novo horizonte da PAC de cara aos próximos 6 anos. Como apuntaba Patricia Ulloa, a reforma mantén a estrutura da actual PAC con dous piares básicos. O primeiro, con medidas anuais obrigatorias de axudas directas ao sector e regulamento do mercado, e o segundo, con medidas voluntarias adaptadas ás características de cada rexión e enfocadas ao desenvolvemento rural. Entre as novidades máis destacadas, a definición de agricultor activo e a actividade agraria, fundamental para poder percibir pagamentos directos. O sector vitícola, igual que o resto dos sectores, teñen que cumprir cos requisitos que se exixan tanto aos agricultores ou gandeiros para ser perceptores das axudas da PAC,
O máis importante é a definición de agricultor activo, que o que indica é que para cobrar as axudas directas da PAC únicamente poderán facelo, ou moita xente poderá facelo se acredita que dos ingresos agrarios que ten a explotación solamente un 80% proveñen das axudas, un 20% ten que justificalo como de venta de produtos de actividade realmente. Entonces, de cada 100 euros, únicamente 80 serían de axudas e 20 terían que ser justificados con actividade deste xeito. Calquer gandeiro, calquer agricultor, calquer viticultor debe de justificar esta actividade. En relación co sector vitícola, van a seguir existindo axudas que había ata agora, como as de reestruturación e reconversión de viñedos, desenvolvemento rural, promoción de calidade e promoción en terceiros países. Outro dato moi destacado a ter en conta polos viticultores é que a partir do 2020 desaparecen os dereitos de plantación de viñedos pasándose a un réxime de autorizacións administrativas. As consecuencias, rematará a compravenda de dereitos como práctica para o traspaso de propiedade de fincas e todo o trámite pasará pola supervisión da administración. Vai a quedar un pouco todo máis atado dende o punto de vista administrativo e técnico, sin que haxa uns intereses económicos polo medio que ao mellor desvirtúan o que realmente é o tema dos dereitos de viñedo, da limitación das plantacións, etc. etc. Deste xeito consíguese o mesmo obxectivo, pero sin que haxa ese obxectivo económico polo medio que, insisto, a veces desvirtúa un pouco o que en sí para o que están pensados os dereitos de plantación de viñedo. Con este tipo de medidas, a nova PAC persegue garantir unha produción viable de alimentos, xestionar os recursos naturais de xeito sostible e promover un desenvolvemento territorial equilibrado. Daí os condicionantes que se exixen aos aspirantes a facerse cunha destas axudas da PAC, como manter boas prácticas medioambientais ou conservar, por exemplo, limpos os cursos de auga. Bueno, o cuidado medio é unha reivindicación, é unha preocupación sempre de todos os que de algún xeito somos consumidores de agricultura ou gandería, entonces queremos que os produtos que consumimos señan sanos, seguros, que cumplan con todos os requisitos de seguridade alimentaria. Entonces hai unha boa cantidade de requisitos que se exixen a calquer perceptor de axudas da PAC, pero son requisitos non difíciles de cumplir, son de fácil cumplimento porque xa son os que realizan habitualmente nas súas explotacións agrícolas e gandeiras. Para a petición de solicitudes e realizar consultas sobre a PAC, os viticultores poden acudir ás súas oficinas agrarias comarcais de referencia, onde os profesionais á fronte poderán resolverlles calquera dúbida. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. A orixinalidade, a busca da calidade e, sobre todo, da distinción son os obxectivos que marcan a traxectoria da Adegas Valmiñor. Situada na subzona do Rosal, leva máis dunha década de andaina. Tempo no que se esmeraron por estar á vanguarda vinícola, cun cuidado exquisito das súas 34 hectáreas de viñedo das que obteñen os froitos, cos que elaboran unha gama de viños definidos pola súa personalidade. Valmiñor, Albariño ou da Vila nas súas tres gamas, Torroxal e Serrat da Estrela son as marcas de viño que elaboran na actualidade. Son produtos que che fan diferente e che fan único. E ao final o que busca o mercado e o que temos que buscarnos no mercado é vender algo único, non parecernos a nós mesmos e non parecernos aos demais. A Adegas Valmiñor conta coa colaboración de 200 viticultores que lle suministran as uvas que coidan cada tempada. Viticultores e parcelas previamente seleccionadas conforme os estándares de calidade e obxectivos enolóxicos que busca a Adega, esa peculiaridade dos viños. Viñedos centenarios busca da tradición que se combinan coas máis avanzadas tecnoloxías e a investigación vitícola.
Eu creo que se ti crees que alcanzaches o teu umbral de calidade, estás morto. É dicir, eu creo que todos temos que pensar que sempre podemos mellorar para nós, para o sector e para todo, non? Hai moitísimo que facer en viticultura, eu creo que incluso máis que en vinicultura, en iso estamos, nos estamos involucrados en moitísimos proxectos de investigación, con temas de viticultura, con temas de procedimentos para saber cando te veñen as enfermedades, con temas de sistemas matemáticos que son capaces de predecir certas enfermidades, que son capaces de que ti teñas un comportamento máis proactivo que reactivo ante a aparición de enfermidades. Estamos intentando facer proxectos tamén para intentar mellorar os conservantes ou buscar alternativas aos conservantes tradicionais dos viños, os famosos sulfitos. Estamos en moitísimos tipos destes proxectos precisamente porque creemos que todavía hai moito que facer e que iso ao final é que che mantén vivo. Nese traballo inquedo encadrase tamén a recuperación dunha variedade recentemente recoñecida polo Consello Regulador da DO Rías Baixas, a castañal, vinífera tinta autóctona da subzona a xulgar polos vestixos arquitectónicos estudados ata o momento. Acabanse de descubrir retablos do século XV, creo que na Catedral de Tui, un pouco con follas e uvas que teñen características moi parecidas ao castañal, polo cual se cree que o castañal é unha variedade autóctona do Rosal. Nos temos castañal, somos a única adega que temos castañal. Cristina, nosa enóloga, está traballando duramente con esta variedade. A verdade é que non sei cal é a súa idea enolóxica de como vai tratar esa variedade e que vai facer con ela ou que pasos na vinificación da variedade vai seguir, pero sí o que sabemos que é unha variedade moi orixinal, con moitísimos matices e, sobre todo, con unha capacidade moi elevada de envellecemento, que é algo moi especial dado as outras variedades galegas, que non se lles presupón esa capacidade de ter, de envellecer tanto, non? Estes viñedos, a adega, son espazos que se van facendo accesibles aos amantes do viño que non só gustan de saborear as súas elaboracións. Cristina Blancón recoñece que o enoturismo é un nicho de negocio con moito potencial e con moito que aportar á denominación. A verdade é que todo este tipo de iniciativas son moi boas, realmente, evidentemente, implican un traballo polas dúas bandas, todos temos que implicarnos, todos temos que facer, pero, é promoción, é unha maneira moi enriquecedora de educar a xente, que a veces é un pouco dos que nos queixamos todos, de que hai pouco coñecemento, pois son iniciativas fantásticas para un pouco transmitir ao consumidor e a xente o que nos intentamos vender e o que nos intentamos transmitir cunha botella de viño. En esta liña van seguir mirando cara a exportación, apostando pola investigación e por avanzar na viticultura como base dunha boa enoloxía e seguir marcándose novos retos de futuro. O mellor nunca pensáramos ter unha bodega en Ribera de Duero, ter dúas distribuidoras, estamos aquí, non? Tamén o mercado e o entorno e as cousas que suceden ao teu redor e os que che van marcando o que tes que facer ou as decisións que tes que tomar, pero ao final a folla de ruta é sempre intentar facer bo viño, intentar ser moi profesionales, intentar facer cousas de unha maneira diferente, de unha maneira original. Eso sí que segue sendo igual que o pensou Carlos fai 14 anos. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.
Imos agora ata Salvaterra do Miño porque alí celebraron esta fin de semana a súa 55 edición da Festa do Viño do Condado. O viño reinou este domingo en Salvaterra. O municipio volcouse na celebración da Festa do Viño do Condado, que ano a ano bate récords de asistencia. Año a año se va notando más gente, más importancia, más conocimiento, más notoriedad, precisamente por el trabajo de promoción que hace el capítulo de la Cofradía do Viño do Condado, el Consejo Regulador, el Ayuntamiento, etcétera. Estamos todos volcados en el desarrollo de un producto como es el vino y de todo lo que gira alrededor. Gastronomía e paisaxe teñen cada vez máis peso, pero o protagonista indiscutible segue ser o viño. Por iso, un dos momentos máis importantes da festa é o nomeamento dos viños deliciosos, aqueles que un panel de cata escolle como os mellores do ano. A gañadora indiscutible foi a adega Señorío de Rubiós, que levou ata 4 premios para os seus caldos. Señorío de Rubiós e Piñeiral entre os condados, Liñar de Vives entre os albariños e o Señorío de Rubiós Ousón, que recolleu o galardón dos tintos. É moi difícil co nivel que hai na subzona do condado do Tea, por exemplo, de 8 condados que se presentaron a concurso moi igualados, cos dous nosos saliran, digamos que elexidos deliciosos. O albariño, eu sinceramente non me facía ningunha ilusión, porque estamos falando de 40 e pico albariños e de adegas de toda a vida e con un nome impresionante. E bueno, conseguimos o delicioso en albariño e en tinto, pois deron un delicioso cual considero correcto. Os recoñecementos aos albariños tamén recaeron no Pazo Pondal e no Fillaboa. A listaxe dos condados premiados completa a novidade de Adegas Laval, máis que 2, Cupax de Albariño, Treixadura e Loureiro. Queríamos hacer un vino joven, fácil para tratar de atraer a gente joven al mundo del vino, que muchas veces nos estamos olvidando de ellos, ¿no? Fácil de beber, con una presentación, no sé si la habéis visto, pero como muy juvenil, muy desenfadada, alegre, ¿eh? El mismo nombre, más que 2, pues nos sirve pues para hacer muchos juegos de palabras, ¿no? Outro momento importante foi o nomeamento dos novos cabaleiros e donas da Confraría do Viño do Condado, entre eles caras coñecidas para o sector, o xornalista gastronómico Cristino Álvarez, pregoeiro desta edición, e a directora da Axencia de Turismo de Galicia, Nava Castro. A brindar polas razóns que decía Cela, unha para celebrar, para evitar, para calmar a sede presente, outra para prevenir a sede futura, outra para celebrar a calidade do viño, outra para agasallar o amigo que chega, e a quinta, calqueira non incluída nas anteriores. Ser cofrade de honra en unha festa que leva xa 55 anos de vida, pois en realidad é importantísimo para nós, e sobre todo pois na promoción turística, falar dos viños, das rutas dos viños, é unha maneira pois de poder promocionar todos os rincones de Galicia. As incorporacións á confraría completáronse coas entradas do hostaleiro Antonio Rivera e o adegueiro Antonio Ruilova. Moitas grazas, como sempre, por ternos acompañado. Non rematamos por hoxe, pero volveremos o próximo xoves con máis novidades sobre o sector. Ata entón, sexan moi felices. Dinalizar é divino. Dinalizar é protexer a viña do idio con Dinali, dunha forma consistente, completa, robusta e adaptable. Dinali é un antioidio único, preventivo e curativo para a protección de follas e acios cunha gran resistencia ao lavado. Dinali ten unha formulación baseada nun produto natural e biodegradable que non presenta clasificación toxicolóxica e é moi seguro para o operario e o medio ambiente. Dinali é divino. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.
Fertimón, en colaboración con IQV, o fabricante máis importante de funxicidas en base a cobre, pon a súa disposición Cupertine Super. Cupertine Super para o control do mildeu na viña. Curte o racimo facendo unha barreira física que evita a entrada da podredume. Cupertine Super, o sulfato de cobre que non se lava. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.